falo un galego sempre porque meus pais falan galego, toda a miña familia fala galego, desde sempre falo galego. En castellano, porque es lo que estuve hablando toda mi vida. En galego sempre. En castellano. Eu en galego, por suposto. Pois eu falo galego, ou así, este castraco. E falo porque non aprendi outra cosa. Depende, igual en clase ou así, o castellano, vou mezclando o gallego, depende. Fui bilingüe toda a miña vida. Nos temos a suerte de ter unha lingua propia porque non se a falar. Eu normalmente falo en gallego porque me educaron con gallego. É o que oigo, bueno, agora oigo máis, pero cando era pequena, vivindo na aldea, o que oigo o gallego. E agora non falo, non me cambio ao castelán porque non me interesa, non me gusta tampouco. É máis que anco intento falar, non me dá salido moito. Sáleme, pero sempre tendo a explicarme no gallego. Preves é un pobo moi encantador, vamos. É bonito, a min gusta moito na zona onde vivo. Cando éramos máis pequenos, éramos unha piña de pequenos, bueno, todo guai, pero é que agora, claro, os máis grandes marcharon a estudiar. Casi non sei, non tens moito contacto con eles, e perdese moito. Os novos valles máis salir a traballar por aí adiante que estar na casa cas vacas. Teño pensado vir aquí, vamos. Aunque me teña que desplazar para estudiar e para traballo, pero non me importa desplazarme. A miña casa é miña. Pois levanto más 7:30. E o autobús pásame ás 8:20, 8:15. E despois levanos media hora a chegar a casa. The day is turning confused. I drive back into bad ways. Este é o que se senta comigo. Vente pa aquí. Mira, só lo pide uns poquinhos pantalos así, pero eran os millores. A mí, por lo menos, os que máis me gustaron. Já canto. Rico. A maioría dos alumnos, bueno, todos máis ben, falamos o galego sempre, tanto cando estamos no instituto como se nos atopamos por aí logo pola calle, en calquera sitio. E bueno, na cidade pois, hai de todo, pero máis ben castelán. Eu creo que por darse a máis. Non sei, teño esa concepción. A min parece, mo que por falas castellano xa das a un nivelazo, pois a min non me parece ben, pero eu penso que non é tanto eso, porque eu penso que é máis unha moda que lle digo agora na cidade, pero non é que se queiran dar logo máis. Claro, é que eu penso que si a xente que vive na cidade e fala todo o mundo castellano. Claro, tú tamén o falas. Claro, pois tamén tendes a falar. Se todos máis o falan, pero non sei que iso. E se me pasara o mesmo, seguro que facía o mesmo. A ver, a xente que foi educada xa desde pequena en castelán, vale, pareceme normal, pois moi fácil que, claro, siga falando castelán na súa vida, pero tampouco fan nunca nada por valerse do idioma propio que temos, porque é algo que é noso e encima non o utilizamos. Que falas castelán, que sempre vas ter máis salidas, porque non siñas burro, que se falas galego depois. Non lo valoran tanto como a nos. Non lo valoran. Nos o ter como asignatura galego, pois tamén vémolo como temos máis seguridade expresándonos nel. Porque eu, por exemplo, meus pais, cando van a Lugo ou tal, pois normalmente sí que cambian o idioma nunha tenda ou calquera cousa. E, bueno, eu pois non o fago, pero tamén será por eso, porque teño máis seguridade. Non sei, tú que opinas?
Eu non cambio de idioma porque non costa falar en castelán. Teño que ir pensando as palabras e non sale natural. O castelán tampouco non o desprecio. Logo é outro idioma e é bon sabelo porque pode facer falta moitas veces. Entonces tamén me parece necesario sabelo, que porque un utilice o galego sempre na, bueno, en todas as cousas da súa vida tamén, da mesma forma que aprendes o inglés, pues, outro idioma. Non o uso. Sírveme se vou fora de Galicia, claro que me sirve, pero senón non. Porque non fai falta, tendo outro. O noso, pois non creo que faga falta falalo. Os nosos pais foron criados en na idea de que falaba galego quen era menos, quen pois tiña menos recursos económicos, quen tiña menos cultura, o sea, que era a lingua base, a lingua dos pobres. Eles tampouco tiveron unha televisión en galego, nin, bueno, nin se ensinaban galego na escola e todo eso, entón unha diferencia sí que hai. Siguen pensando que é unha lingua superior ao galego, como sempre lle impuxeron, pois pensan que, non sei, que pois é unha lingua elevada, unha lingua alta. Por iso é a gran diferencia que temos agora a xeración de obra cada antes. Ahora que a nosa xeración aproveite e empece a usar o galego mayoritariamente, eu creo que non. O sea que ao final non sei se quedaríamos igualados no uso. Eu hasta certo punto podo entender que a xeración dos meus pais tivese algún tipo de reparo pola situación da que viñan e a hora de enseñarles aos seus fillos a falar en galego ou en castelán. E non entendo tanto por que o fai xente da miña xeración, xente que son xente da miña edade, galego falantes, que a seus hijos les hablan en castellano. Eso xa o entendo menos porque creo que viven noutra situación e xa me parece que a esquizofrenia é xa pa hospitalización automática. Mis padres pensaron que lo mejor para mí era que hablara castellano. Hablo castellano y hablo castellano porque estoy acostumbrado a hablar castellano desde pequeño. En mi casa se habla castellano, incluso mis abuelos hablan castellano, entonces la costumbre, ¿no? Y el uso que yo tenía del gallego era en el instituto, en el colegio, libros de texto, clases, y bueno, tengo conocimiento de gallego total, pero no es la lengua que utilizo normalmente. La verdad, por donde yo me muevo, lo que yo conozco no se usa mucho. En Coruña no se usa mucho el gallego, a lo mejor porque, no sé, yo personalmente creo que el gallego no es muy utilizado porque no tenemos referencias, no sé, en la televisión, prensa, en lo que está a la orden del día, no hay una persona a lo mejor gallega que sea abanderada del gallego. Normalmente, por ejemplo, ¿quién es famoso en Galicia? Jesús Vázquez, Paula Vázquez, pero no hablan gallego. Y a los jóvenes últimamente nos tira mucho la televisión, y los internet y esas cosas, y allí en esos medios el gallego no se utiliza. Ha comenzado el partido en directo a la sexta división. Bueno, una diversión que tenemos bastante mis amigos y yo es la PlayStation, pero solo juegos de fútbol. ¡Que pase, se pase! Puede ser el primer gol. Cuando voy a mi aldea hablo en gallego, entonces tengo que hablar en gallego, no voy a hablar en castellano. Yo en la aldea también hablo gallego. Bueno, con la aldea o con cualquiera. Yo trabajo en un bar y con los clientes, a lo mejor que hablan. Claro, a mí si me hablan en gallego, si no nada, contesto nada. En gallego. Yo cuando estoy de coña, Yo ni eso, yo no hablo nunca en gallego. No, y a veces mezclamos. Yo es que ni mis abuelos hablan en gallego. No, yo si veo un señor mayor que me habla en gallego, igual hablo en gallego, Igual. Me cae bien. Si no, en inglés. Sí, no, que no lo hablemos y que no estemos acostumbrados a hablar gallego no quiere decir que estemos en contra del gallego, ni mucho menos. Yo al menos, yo hablo por mí, no sé. Es simplemente la costumbre de hablar siempre castellano y claro, pero joder. Nadie recuerde aquí del gallego. No, está menos. Bien saberlo, así sabes cómo bien saberlo. Bien saberlo, joder, está de puta madre tener un idioma. Está bien hablarlo. Hostia, yo me siento orgulloso de tener un idioma propio. Claro, no es que lo hable ni... No todo el mundo tiene idioma propio, ¿eh? No, cuidado, que es muy importante. Tú tienes idioma propio. Yo sí. Solo te entiendes tú cuando hablas. Yo normalmente hablo gallego, o sea, hablo castellano. En mi casa se habla gallego.
Mis padres entre ellos suelen hablar gallego, pero yo no. Utilizo el castellano porque con mis amigos hablo castellano, en clase hablo castellano y no, es que no estoy acostumbrado a hablar gallego. Y nosotros ya tenemos nuestra jerga propia, así que... No, es que desde dentro no se puede hablar de él. Claro. Es desde fuera. Es que claro. Porque yo nunca, o sea, si te das cuenta que hablas diferente, pero... Pero no, sí. tú no lo haces adrede, te sale así. A ver, ¿tú crees de fuera? A ver, ¿cómo es? Claro, es que yo cuando llegué aquí al principio, porque yo soy orensano, dije, joder... Este, el mítico Nenu, que yo es que no me enteraba de una, digo, pero ¿cómo están? Chukel, te piden un cigarro y te dicen, tienes una truja, pero una truja, ¿qué es una truja, tío? Pide las cosas como Dios manda, vamos a Miquel, tío. Yo creo que es más de valorar hablar gallego que no hablarlo, porque una persona que habla gallego es una persona que siente más su identidad que una persona que no lo habla. En Galicia y hablando castellano, hombre, está bien que lo hables castellano con un madrileño, con uno de Castilla, pero no con uno de Galicia, que tendrías que hablar gallego, porque vas a Cataluña y hablan, entre ellos hablan catalán, no hablan español. Vas al País Vasco y hablan vasco, no hablan español. Entonces tendríamos que utilizar el gallego, pero no lo utilizamos. Es siempre lo mismo, pero así nos va, siempre estamos en la cola de todo. Eu valoro moito a xente que fala en galego, pero en realidade non a fala, eu creo que non a fala moita xente, e a xente que a fala é por ideoloxía, pero bueno, valoro moito. Eu coñezo amigos que falan galego, pero resulta que no instituto non falan, non sei por qué, porque no instituto falan castelán, porque todo mundo fala castelán, non sei por qué. Eu creo tamén porque pola mañá eu estive na Coruña, no centro comercial, había unha familia que falaba galego, e sinceramente eu envidio a unha xente que pode falar galego todos os días e todas horas, porque a mí non me sabe por iso, porque non teñen a educación que tiveran moita xente. No, eu creo que non se fala pola moda. E tamén pola moda. A moda é falar en castelán, e todo o mundo fala en castelán. Sobre todo na Coruña. Claro, sí. E a Coruña, pois, vai así. E non podemos cambiarla, e non, pois, tampouco estamos no labor de cambiarla. De que non podemos. Pois quixéramos, pero... A labor está en nós. Sí, en nos adolescentes, non nosa xeración. No. En nos non damos. Falar ou non falar galego. Pero non colaboramos con iso, no. En verdade. Hai veces que sí que te topas con alguén, pero é moi raro. É moi raro. É moi raro. Pero valorámolo. Sí. Sí, eu quedome mirando e digo, ole, ole. Ainda moita xente que pensa que o galego só falan unha xente que ven do monte ou os que se creen moi intelectualillos e que o resto da xente ten que falar en castelán. Hai un estudo que se chama Hablar Gallego, non veo por qué, que se fixo con grupos de discusión. Era moi curioso no que os alumnos de secundaria mostrabanlles unhas grabacións que tiñan que asociar a uns personaxes, non? Entón, a xente que falaba en galego resultaba ser... que eran pois limpiadoras do fogar, gandeiros, e a xente que falaba en castelán pois eran abogados, médicos. Menudo gañán. O cosas así, sí. La maioría da xente pensa eso, que pasa, pero depende, de que non lo piensa. Non, eu tampouco. Depende como lo hai, porque hai xente que habla galego e el acento se nota mucho. Yo creo que de ahí es de donde viene que a los coruñeses nos llamen pijos. Na cidade, sí. Pero aquí, desde logo, é que aquí, vamos. A quen se ocorre dicir algo así, vamos aquí. Creo que na actualidade pois hai a suficiente cultura na xente como para non reírse de ninguén porque fale en galego, en vasco, no que sexa, non? El Santi venía a mi casa nunca. Ah, sí, el del río. E sí que se le quemaba un pouco. Depende que acento, non? Se me habla un acento desto moi cerrado, digo, este es de pueblo a pueblo. Galego cerrado é un galego que é así moi... Non ten unha explicación así. Sempre así moi a boca moi cerrada, así moi que eres do monte, que eres cerrado, que eres un nacionalista, que soubese uf, que pode selo, non?
pero que se ve subese moi mal. Pero non ten que ver, porque hai moita xente que fala galego e non por eso é máis do Bloque ou é tan nacionalista, no, pode ser do PSOE ou do PP, pero a maioría tranquilamente. Ya, pero a ver, o que máis opina xente, sí. A mí me da igual, pero hai gente que sí, que dice, mira ese que habla galego e tal, que raro. Sí, le parece raro, ¿no? Pero es la lengua gallega, ¿no? Es lo que tenemos aquí. Dende sempre a música que escoitamos é de procedencia anglosaxona, co cal, pois, todo inglés, estamos acostumbrados a oílo, acostumbrados a facelo tamén, pero tampouco descartamos que ningún outro idioma, é simplemente por costumbre, igual a sonoridade. Sempre nos comunicamos en galego entre nós, entre todo o círculo de amigos, entre a familia, porque non nos directos. Gracias por vir, esperemos que vos haxa gustado, non, que non hai tempos compostos en galego, que vos gustase. Gustaríame que alguén fose capaz, que igual existe, eu non o coñezo, non? Pero que alguén fose capaz de levar o galego a un ámbito do moderno, do sofisticado e do in, como se di agora, non? Algúnha vez nos planteamos, eu teño feito cousas en castelán con outros proxectos, non se descarta, de feito agora mesmo estábamos pensando en facer algo en galego. Todo sería dar co kit da cuestión, dar coa proposta, e realmente o galego pasaría a ser algo minoritario en comparación con que pode ser unha boa promoción, unha boa discográfica detrás, é dicir, crear un bo producto. Claro. Interesante para a xente. As minorías hai que compensalas de alguna maneira, porque si, que senón vámonos a Microsoft, ao inglés, todo o mundo, é que todo pode acabar así, senón o compensamos. Falo galego desde hai 3 meses. Eu crieime en ambiente galego, eu digo que castelán falante, estudei nun instituto, en un colexio onde somente se impartía aulas en castelán, incluso as de galego, e non foi ata chegar aquí a Santiago, bueno, cegueis un ano antes, cun profesor que si impulsou o gosto polo galego, que comecei a interesarme pola lingua, pero até entón foi un vacío total. Moita xente chega a Santiago falando en castelán, xa por razóns políticas, por compañías, por ligar, polo que xa paso galego. A mí non me parece mal, se uso neofalante, sei que non teño boa fonética, pero estou orgulloso de que polo menos din o paso, esforzome, teño moito que mellorar, encántame que corrixan as grallas, cando trabuco falar, cando cometo calquer tipo de erro, encántame que a xente me corrixa, entón non penso que ser neofalante sexa algo malo. Sí, en Santiago está inzado de neofalantes. A miña historia lingüística co galego comeza dende hai 3 meses que cando falo, ata o ano pasado prácticamente falaba castelán con todo o mundo. Desde ese momento empecé a cambiar o idioma por cuestións persoais, máis ou menos. É algo que nunca entendí moi ben, porque na miña casa os meus pais sempre falaron en galego, os dous. Sin embargo, eu e as miñas irmás falamos en castelán, supoño que tamén por influencia do resto da familia, da televisión, do colexio tamén. E con 16 anos dixen, pa, e por que teño que falar así a medias? A medio camiño entre unha cousa e a outra, e empecé a falar solo galego. E claro, bueno, se tivo os míticos choques no instituto, na universidade non, pero sobre todo no Instituto Marín foi, en plan, a única rapaza que falaba en galego do instituto era eu, pero bueno. Os meus amigos que falan castelán, ainda que tente falar galego, non me sae, porque son 7 persoas a falar en castelán, faise moi difícil falar en galego. Cos meus pais falo en castelán. Dicir, fago esforzos, hai veces que falo en galego, pero criei-me sempre así, é difícil.
Teño propósitos para o próximo ano de pasar a falar en galego con eles. Estou nun ano de transición. Quería que no 2008 falar completamente galego, ser monolingüe. Pero, é dicir, é moi difícil. Tenho que ir plantexando por, pois, máis ou menos por obxectivos. Este é o meu piso, o mítico piso de Santiago Cutre, polo que cobran moito. Este é o salón. Estes son os meus compañeros, máis a miña moza. Íamos continuar, que teñen unha parte que fixamos outro día. Onde quedaramos? Non leías cos armaduras. É difícil dormir coa armadura. Os meus compañeros de piso, dous deles son, son galegofalantes, a máis con unha fonética preciosa. E outro é castelanfalante. Ainda que non o confesara, ás veces ten falado comigo en galego. Eu prefiero que falen o que lle sae a el para que sea unha conversación cómoda e que non esteas sempre pendiente de do que fala a outra persona, de tanto ten o que falemos, con tal de que nos entendamos. Sí, é que tamén está ben que intenten aprender. Sí. Ou se esforcen por falar galego, non? Sí, pero non como imposición, senón como algo que che ver. Claro, pero se o fan é por voluntad propia, non creo claro, que claro. Haya alguén aí detrás, fala galego, fala. Pero ti que prefires, que eu intente falar en galego ou que abre como sempre en castellano? Ti non intentes. Eu prefiro ter en castellano. Porque, joder, hablo mucho máis rápido. Claro. Entendémonos e todo. Cando saímos, depende. Cando é pa ligar, pois a chavala... Se a chavala fala castelán, pois... Nos adaptámonos e falamos castelán. E senón, pois, galego. Sempre dá así un puntillo de... Eu cando conheci a Eva... Eu conheci-la falando en galego. Despois entreime que ela realmente era castelán falante. E que... Iso, para coñecerme, comezou a falar en galego e... Dende que saímos, sempre fala en galego. Comigo, co resto da xente diferente. Se é xente coa que estou acostumada a falar antes en castelán, pois falo en castelán, pero, por exemplo, cos seus amigos que os coñecín xunto con el, pois falo en galego. Despois, cos súas amigas que tamén falan en galego, non sei por qué, pero está acostumada a falar en castelán. Jo, é iso, que xa dende que os coñecín, cando estaban primeiro así, falaba en castelán, pois xa me falar en castelán con elas. Vese me moi difícil falar en galego. Non, pero sí que me critica moito, porque mellor digo mechero, dime chisqueiro, ou así... Non minta, non te digo mal, eh? Tambén a mí gustame que me corrixan, eh? Eu pido xente que me corrixa ou non? Sí, gustache, pero jo, non a todo mundo lle gusta, o que sei. Pois eu tamén a veces digo lle a Fer, cando falo con el, pois que me parece que é un pouco así como artificial, porque o fala tan normativo que utiliza ás veces palabras que non adoitas decir normalmente, non sei. Como non adoitas decir ti? Non sei, pero tamén depende da situación, non é mesmo estar falando na casa así entre amigos tal que se estás aí nun acto institucional ou o que sexa. Ah, eu falo como se estivera nun acto institucional. Ás veces si, Tampouco te pases. É un tópico que os neofalantes sexan todos nacionalistas. É verdade que moitas veces un impulsor de converterse en neofalante é militar ou tomar contacto, por exemplo, aquí en Santiago, con certos movimentos políticos. Pero non é absoluto, dicir... Eu coñezo xente neofalante que pasa a ser a falar en galego simplemente por contacto lingüístico, porque non é un ambiente, por exemplo, chegar en Santiago de Cátase de que todo o mundo na súa pensión ou onde vive fala galego, e topa máis fácil. Pois o mellor consello que se lle pode dar a alguén que queira pasar do castelano ao galego, que era converterse en neofalante, é que perda a vergoña. É dicir, que non é un delito, que cando comezas a falar e metes verbos compostos co verbo haber ou non distingues as vogais ou... non tes vocabulario, non é un problema, non é algo malo, non che vai ensinalar co dedo, e quen che ensinale co dedo non ten razóns para facelo. Simplemente tira para diante, descubrirás que hai moita xente no teu entorno que fala galego, e que é moito máis sinxelo. Se eu puiden dar ese paso, pode dar calquera. Realmente, son dos que penso que o galego normativo é un tanto artificioso. Artificial, é dicir, eu para falar non me... Pareceme casi pues, artificial. Que é pouco natural, que é demasiado... É como... Parece, a veces pareceme que se crearon outra lingua. Pois, a veces, parece portugués, máis que galego. Está ben, pero... Pa que imos falar unha cousa que non sale de nós. Ninguén protesta porque a norma do castelán sexa artificiosa, de feito, é... Moi pouca xente na meseta distingue entre o xeito directo, o xeito indirecto, ou fai as terminacións en ado.
pois o mesmo pasa coa norma oficial do galego. Tamén tens que tender a recuperar determinadas palabras que están perdidas. Eu eso sí que o vexo positivo, por exemplo. Eu antes non dicía por exemplo, pero xa o cambiei fai moito tempo. Eu tamén, foi dende que fun a estudiar a Santiago. Agora tento dicir, por exemplo, é que se quizás é unha das primeiras coletillas sí. Que cambian, non sei por qué. Antes dicía viernes, agora sí. Xa sempre digo venres, sí. Mércores, xoves. Fano engorroso, fano como que en canto a gramática e a escribilo normativamente, que a xente o colle con desgana, porque o están cambiando cada certo tempo a normativa, entonces pois xa non sabes que si o que aprendiches está ben, non sabes si poñer a segunda forma do artigo, si poñer a outra. Entonces non creo que beneficie para nada. O galego agora é como se estuvera volvendo a empezar, desde que estuvo prohibido e todo. Entonces claro, pareceme normal, tamén os demais idiomas tuveron que logo moitos cambios desde que empezaron. E o galego como tuvo moitos anos nos que non se utilizou, estuvo moi mal. Pues pareceme lógico que tamén logo teña que haber tantos cambios. E se unha persona quere aprender o galego, pois ten que ter un tipo de galego que aprender. Precisas dunha norma culta para fixar a lingua, para darlle unha dimensión non superior, pero sí formal. Outra cousa é o que fale a xente. Personalmente, eu preferiría que a norma estándar se puidese achegar máis ao portugués, simplemente por unha cuestión económica, non? Cae de cabeza que nunha comunidade tan ampla como a lusofonía, onde o galego se pode integrar perfectamente, cando non está integrado para nada, cun estándar máis achegado ao portugués, a calquera persoa que tivese o dominio do galego podría ter pois a nivel laboral, a nivel persoal, podría ter unha expansión brutal por todo o mundo, non? A unha comunidade que supoño que será, pois, se non a cuarta ou a quinta do mundo en falantes, non? Que é a comunidade lusófona. Galego-falante. 50%. Sí, 50%. O teclista, que é Moncho. Sara e Edu falamos habitualmente en castelán, eles sempre falan en galego. Pero bueno, que é unha relación fluida, igualmente. Sí. Cantamos en castelán e en galego. Bueno, os porqués... Pois o castelán, pois, bueno, pois é a lingua a nivel estatal que se usa e bueno, preferimos facelo en castelán e despois usamos o galego porque, bueno, é o noso idioma e unha parte tamén un idioma que se presta moito ao pop e queda moi ben, moi doce e nos gusta usalo e tamén empezar a reivindicar un pouco dentro do pop que hasta agora nunca se usou. Sempre temos algún contacto con algún fan e tal que non é de Galicia e parece que lle gusta bastante aos temas que facemos en galego e nos piden as letras e tal, entón está ben seguir un pouco por aí. E son a xente que te dice, a ver, cando grabáis el Penga en galego e tal? Porque esa é a nosa idea de recompilar así unhas cancións en galego e quitar, publicar algo. Resultaba curioso que un grupo con un sonido como el nuestro explorase el gallego. Yo creo que ahora menos, creo que todo el mundo se está atreviendo mucho más y hay muchos más grupos y sobre todo con iniciativa y con ganas de hacerlo, con ideas y eso, quitar las etiquetas. Non hai conflito, cada quen fala o que lle peta é eso. Conflito, non, porque nunca se impuxo unha lingua. Ahora mesmo estamos nunha fase e cada quen fala o que quere, non está imposto nin desde o poder político, nin desde nada. Está imposto polos medios de maneira civilina e tal, pero non hai conflito na sociedade. A xente non se pelexa por que idioma fala. Eu creo que se non houbera conflito non estarías facendo este documental.
Algo hai. Falar castelán hoxendía é o máis fácil para unha persoa. Non require esforzo ningún. Porque é o que está socialmente ben visto, é o que socialmente non te marca, porque o galego está marcado e ten connotacións negativas ou pexorativas, non? Los de la aldea, se hablas en castelo, tamén te ven mal. E en la ciudad, se hablas en galego, tamén a veces te ven mal. Así que é un enfrentamiento por las dos partes. É dicir, que non damos convivido el galego e el castelano, non dá convivido... Las dos lenguas non se dan convivido bien en Galicia. Desde as mías experiencias, eu creo que... que non hai ningún impedimento para que se fale o galego, non hai ningún sitio onde te miren mal por falalo. Eu non vexo que teña tanto prestixio o galego, eu non o vexo, senón estas cousas non, o que me pasou a mí non sucedería. Empecé a facer as prácticas nunha clínica dental na Coruña e o primeiro que me dixeron foi que tiña prohibido falar o galego nesa clínica. Cando xa estaba dada de baixa da empresa anterior, chámame por teléfono para decirme que quedaran uns flecos pendientes por aclarar e que mos quería comentar antes de empezar a traballar. E o fleco era que non podía falar en galego, nin con meus compañeros de traballo, nin cos clientes, moito menos, nin de ninguna maneira. Escribir moito menos, que ali había unha maneira de traballar e que todo se facía en castelán. Ela dicía que lle parecía increíble, porque eu dixenlle que me iba a costar un pouco, que eu era galego falante, que me iba a costar un pouco que entendera. Ela dicíame que, pero iso é increíble, como pode estar sucedendo eso, estamos vivindo en España tense que falar o español. Cousas absurdas, que me parecían absurdas. Non hai discriminación, non, que va. O sea, ese señor xa consideraba que eu non era apta porque falaba en galego. Pújula el jefe. Que non se entiende. Me parece una tontería, pero bueno. Es que dime, tú, ¿qué va a influir el gallego? ¿Qué va a influir el gallego en hacer un empaste? Es que no es mejor. ¿Qué lo vas a hacer peor? También que te despidan por hablar con tu lengua. Es una tontería. Es una coña. En tu tierra, fuera de otro en Madrid o por ahí. Si hablas chino, pues sí, pero no te entienden. En Galicia, que si hablas chino, no te entienden nada. O galego en Galicia é un idioma de segunda, na miña opinión. Si, en Galicia podes vivir perfectamente falando en español, pero non podes vivir falando só en galego. Galego enseñaron meus pais de pequeniño e despois deixei de falar galego por culpa do colexio. Chao, Andrés Bacelar Fernández, son daqui de Bueu. Eu falo máis ben castelán, pero mezclado con galego. Cada vez empezo a falar máis galego. Antes, xa de pequeniño, falaba galego. E deixei, empecé a falar castelán e agora empezo a falar algo máis galego. Algo complicado é falar galego aquí, porque a maioria da xuventude fala castelán. Notaste raro falando galego entre eles. Hai casos de xente que sempre falou galego e costa dos amigos falando castelán. Pois cambia o idioma para falar con eles. Pola semana temos tres días de entrenamento, despois os outros días dedicamos a estudiar, pero ainda temos bastante tempo libre para xogar o ordenador, falar polo Messenger. Eu falo bastante galego polo Messenger, pero dentro do que cabe, porque non é que escribimos ninguna lingua, é algo raro, mezclamos palabras e resumimos moito. Non sempre lle falamos en galego. E empezaron a falar castelán cando o ir ao cole, cos tres anos, ainda falaban galego, pero despois xa empezaban a mezclar galego, castelán, e xa despois xa nada, xa ora todo é castelán que falo. Home, eu prefería falar sempre galego, xa desde pequeniño non deixalo, porque foi empezar os tres anos no colexio, falaba lle galego, as mestras e todo. Empezaron a falar castellano e quedei falando castellano salindo do colexio. Pero gustaríame que xa no colexio me enseñarame galego e seguir falando galego. Penso que coa edad algún día pues, volverán a falar galego, como cando eran pequeniños. Moitos anos. Para seguir xa ten que pasar moitos anos. Una, dos, tres, vuelve! Empecé a xogar balonmán desde xa os 4 anos. Son o que máis tempo leva do equipo. A maioría dos que xogamos en balonmán somos de Bueu aquí, esparcidos, algúns de Beluso, de Meiro,
de Cela, pero despois temos un de Cangas e os demais tos de Bueu. El que más o el que menos siempre hablan algo gallego y... Falase máis galego aquí, en sí, Cangas. En Cangas sí. Casi nadie habla gallego. Cangas é máis cidade, máis... Sí. Máis urbanización. Sí. Somos sí. Les do monte. Da illa. As rapazas, a maioría falan en galego. Sí. En galego... Quen? No, as rapazas en castelán. Rapazas en castelán, aquí, sí. Vale. Sí. Home. Porque xa parece así unha lingua máis aí pija e tal. Claro. Si no, si teño fillos, voy a enseñar galego desde pequeños. A mis primos y todos pequeños siempre tienen que hablar a falar galego. Ahora empezaron a ir al colegio y dejaron de hablar galego, empezaron a hablar castellano. Es el castellano, porque como hables tú, va a ser claro. Como hablar ellos. Útil. El castellano. El castellano. Castellano. Sí, porque... Vais a ir perdiendo. O galego sí, estás perdiendo. Pues. Que hai en galego? Non hai nada, ni un menú dunha cafetería, nin os cartéis, nin nada, a maioria das cousas ou están nos dous idiomas ou só en castelán. Música, por exemplo, música en galego para a juventude apenas hai. O que hai, máis ou menos, son cancións ou xa moi moi bellas ou gaitas. Que a mí non me gusta ese estilo, tamén non hai que non é. Que hai xente que dice, igual é porque é en galego, porque a música é en galego, por iso non tal. No, non a valoras, no, é que a mí non me gusta ese estilo. E pois tamén estamos oindo sempre música en castellano, é o que oís por aí. As emisoras así máis importantes, pois claro, é todo en castellano. Os libros de instruccións dos electrodomésticos, as cajetillas de tabaco, en general todas as cousas que se compran. O que non hai é ciencia en galego. Hombre, si el Marca viniera en gallego igual, sí, claro. Bueno, y yo toqué una base. El Deporte, lo de Rus. El Deporte, pero aún así no viene en gallego. A veces sí. La portada de La Voz, el día de las letras gallegas, que viene la portada en gallego. ¿Cómo se va a tocar? No, viene todo el periódico en gallego. No, viene la portada. No, no, todo el periódico. El único periódico que conozco que es en gallego es el que reparten gratuito. El Lunes Saber. El AVE. Sí. No, el Lunes Saber. El Lunes Saber. Es el único que conozco y para eso, o sea, no lo pillo nunca. Estás enfocando tanto a normalización lingüística cara. A literatura, cara a promoción cultural humanística, que se está a perder o que a realmente o que cría o progreso na sociedade, que é a ciencia e a tecnoloxía. Non hai nada en galego. Si falamos en galego, si temos certa vergonza, certo pudor a decir tonterías en outros idiomas que non controlamos, pois a min parece micolóxico que faigamos a maior parte das nosas letras no idioma que dominamos, non sei. Desde un punto de vista económico tamén, algo rentable, ao fin e ao cabo. Rentable, sí. Rentabilísimo. Estamos orgullosos de cometer un suicidio comercial. Non sei de que grupo punkero é eso. É que igual que cando nos fan a entrevista, non? Por que cantáis en gallego? Que, o que dicimos sempre, non? É porque non preguntas a un tipo de que cante inglés, que viva aquí... Sí, parece que o normal é outro. Claro. Hai unha cousa peor aínda, que é cando che dicen, cando vas a dar el salto al castellano? El salto al castellano. Condiciónate na medida de que non tens moitos referentes aos que tirarte, é certo. É que... en parte porque estás moi afeito a escoitalo, en parte porque realmente é un idioma que ten as palabras teñen unha ou dúas ou tres sílabas e riman todas, sí, o inglés é moito máis fácil. Sí, claro. Eso é verdade. En ese sentido tamén hai que dar unha volta, pero eu é que insisto, para decirle a mi tujón é que me queda na casa. Sí. No, pero parece que tamén hai como unha, ou se di que hai unha temática en galego, non? Ou polo menos da música en galego. Sí, eso é verdade. A revolución, non sei, denuncia, rebelión, ou... Sí. Unha historia máis... Non deixa de ser outro estereotipo. O folclore. É outro prexuízo, non? Claro. De que só pode haber en galego, pois, letras que falen... Bueno, pois, letras máis ben folcloristas, ou letras de corte reivindicativo, non? Entón... Pois pues eu reivindico o meu dereito a dicir tonterías en galego tamén, se me dá gana. E dis abondas. E digo abondas, ademais. Unha lingua que só te os falantes nativos non avanza.
chamo-me Lili, eu son coreana, teño 21 anos e vivo en Santiago de Compostela. Llevo viviendo ahora 6 meses y pico. Y soy estudiante de intercambio, estudo filología hispánica. Para elegir mi carrera español, tengo 2 causas. Primero es mi profesor gallego y segundo es oreja de Van Gogh. Cuando escuché la música de oreja de Van Gogh, me emociono y decidí venir a España. Y mi profesor gallego también me ayudó a elegir esta ciudad. A tarefa consiste en poñer en contacto persoas que non falan galego con persoas que si o falan durante un período de 3 meses, a razón dunha hora por semana. As clases teñen un carácter eminentemente práctico. Bueno, clases se lles pode chamar así, non? Son, pois, de eminentemente conversa. Teu pai a que se dedica? Mi papá, meu pai é bancario. Bancario. E tua mãe? Minha mãe é ama de casa. Ama de casa. A miña intención era, sobre todo, que se habituase un pouco á pronuncia do galego. É que lle fora entrando polo oído. Ou seja, ainda que non acabe despois falando, porque en 3 meses, sendo realistas, é moi complicado. Pero sí que, polo menos, que sí que o entenda. Entón, que é o máis difícil, primeiro, entender un idioma. Como se dice isla en galego? Illa. Son algunas illas. Lo que pasa es que no lo sabía que hay 2 idiomas en Galicia, pero llevo viviendo en Galicia, tengo muchos amigos gallegos, pero para saberlos, para conocerlos mejores, pensé que necesito gallego más para conocerlos mejor, y además yo estoy en Galicia, entonces es normal aprender gallego. O voluntariado es así gente de aquí de... Somos xente de España ou máis de fora, así eras vos? Dos aprendentes, a maior parte, sou de xente do Estado español, mormento cataláns, que creo que son a maior, por orixe son a maior parte catalán falantes, e tamén hai persoas como Lilian, que ven de Corea, hai tamén de outro punto de España, como tú, que ves de Madrid, tamén hai xente de países latinoamericanos e tamén do Magreb. Etiquetar con el galego? Eu ben, eu pouco a pouco vou facendo. A verdade é que a xente di que vou mellorando, mas tamén é verdade que cando cheguei a unha universidade colleu clases desde o primeiro día. Eu que sou castelana falante entendo moi ben o galego, pero despois agora que tomei a iniciativa de quererlo falar non era tan fácil como parece, ¿no? Dende o principio. Parece que te vas a soltar y xa, non é así. A verdade é que para levar só un ano aquí, que a verdade é que falas moi ben. Mais ou menos. Cóstame o xa, o fonema xa, que mo dicen para... Unha das cousas que va moi ben é ver a televisión galega ou a radio galega ou ler os periódicos en galego, porque moitas veces é eso, que a cantidad de información que recibes en castelán é tan grande, é tan numerosa comparado con a que recibes en galego, que é moi difícil aprender el galego. Para mí o problema básico é sentir o idioma na rúa, con a xente, ¿no? Si a xente falara máis, creo que é máis fácil manter unha conversación, porque eu falo galego con a xente que me fala galego, pero, quero dicir que si a lo largo de un día non te atopas a moita xente que te fale en galego, é máis difícil engancharte al idioma. A mí pasoume moitas veces de ir nun bar e falar en galego. O mellor sempre é entrar con un vos días, entón elos poden pensar que ti eres galego. E a primeira vez falanche galego, logo, cando ven que ti non falas moi ben o galego, falanche castelán.
E ti continuas falando galego e dices, pode ser que non fale galego este camarero ou esta persoa. E logo xírase no seu compañero e fala galego, entón ti dices, fálame galego, a mí é un problema que tamén pasa nos países catalans, algunas partes más, algunas menos, que é o problema de que a xente te unha costumbre a facer servir unha lingua nunos ámbitos e outra lingua noutros ámbitos. Algunos amigos gallegos a les non le gusta que yo hable en gallego. ¿Por qué? No lo sé, ellos siempre me piden que aprende castellano. Por eso, no sé, lo que pasa es que en Corea es una sociedad monolingüista. Por eso, para mí muy difícil el problema idiomático. Me parece que los gallegos, algunos gallegos tienen vergüenza de hablar en gallego. Para muchos galegos que piensan que a su lengua no me valida, o mejor es que una coreana quiera aprender o galego, porque farán preguntas. Esa gente que parece que no facese preguntas, luego seguro que fanse preguntas a los mismos. Es importante. Vosotros tenéis que usar gallego mucho más que ahora. Como siga así, aquí en Coruña, como siga así, tú. Sí, porque yo no creo que de mayor sí, vaya a hablar gallego. Yo voy a seguir hablando castellano. Es que ahora os da nuestra edad, de la misma forma que nos vamos a hablar siempre gallego, ellos también van a hablar siempre castellano. Entonces así, nos somos menos, ellos son más. No es una cosa que me preocupe. Yo que busco es un idioma para comunicarme, sea galego, sea castellano. Yo le enseñaré yo o que máis futuro teño. No, entón vai enseñar inglés. Se soltera, sí. Vai ser unha lingua residual que quedará para usos folclóricos, para que a falen no parlamentos que nunca a falan e que nunca a protexeron. Digamos unha cosa parecida ao gaélico en Irlanda, como un símbolo de país, pero que non vai ter uso real, ou seja, que será unha lingua morta. Non podo aportar ninguna solución porque o meu caso sería de impoñer o galego obligatoriamente. A xente non lle gusta que lle impoñan nada, polo tanto, terei que dicir que cada quen faga o que quera e que despois que non veñan as lamentacións. A xente fala de imposición cando non é máis que normalización. Entón, se non se pode conseguir un 50% ou máis de aulas en galego no instituto e na escola, non imos a ninguna parte. Eu creo que simplemente que os pais o falen os fillos. Se calas por fin, farei, serei, máis alto saltarei, verei, darei, máis forte berrarei, farás, dirás, unha mentira máis, verás, darás, un tiro por detrás, deixa xa de predicar. Non quero que me veas.